Benvidos ao Land Rover My Show. Gracias por estar aí. Gracias. Moitas gracias, público de plató, vostedes que están na casa. Aquí estamos xa, martes, que parece que foi onte lunes e xa estamos a martes. Unha cousa antes de falar. Nós, últimamente, dicimos que se tedes algo que comentarnos, alguna cousa que... o que queirades. Que nós temos un número de WhatsApp, que tú te poses en contacto aí con nós, pa lo que quieras. Como se fora o defensor del pueblo, pa lo que quieras. Bien, ese é o número de teléfono, 669-080-098. Mirad o que nos mandaron esta semana. Un rapaz mandounos esta foto, un WhatsApp primeiro. Roberto, quero que me mires das miñas patacas. Non, pero mandou foto, Mandou un WhatsApp que poñía Roberto, quero que me mires das patacas. Por mí xa estarían miradas. Que lle fago as patacas, nada. Por certo, que temos hoxe, Mon? Temos algo no público? Mima, temos un mogollón de cousas hoxe. Sí. Temos un cabreiro. Un? Pastor de cabras. Pero non é pastor de cabras, porque sei que os pastores son de ovellas. Ele é cabreiro. Interesa, che, non? Pero ten cabras ou ovellas? No, cabras, pastor, cabreiro, pastor de cabras, cabreiro. Está aquí? Sí. Porque manda unha foto das cabras, como No. outra, e listo. Ten 200 cabras. Carai. E ten un nombre bíblico, Isaías. Pero é galego? Sí. Home, non vai ser gallego. Se non, non temos aquí, joder. Pero non lle pode chamar pastor? No, tens que chamarlle cabreiro. Ofendeuse moito cando lle dixen pastor de cabras. Vamos a chamar cabrón, e listo. No. Onde está? Está ali Isaías, mira. Está Isaías. Dale un aplauso a Isaías, veña, va. Un aplauso, Isaías, aí. Que tal, Isaías? Colle por aí. Bueno, séntate. Entón, o que leva as ovellas é pastor. O que leva as ovellas é pastor. E o que leva as cabras É cabreiro. é cabreiro, Pero é pastoreo igual. Sí, pero a cada cousa é ben chamarlle polo seu nome. Perdón. Ti como te chamas? Pero ti tes solo cabras. Solo cabras. Desprecias a ovella. No. Respeto, todo respeto. Cuidado, no. Que personalmente, que me gusten máis as cabras, que me parezan o pastoreo deles máis divertida, é unha opinión Pero máis personal. lista é a ovella. Bueno, eu traballei con ovellas tamén, de feito, meu tío A tiña... fuchi pastor. Tamén, sí. Sí, señor. Sí. Cal é, no levar, cal é a diferencia? No manexo de cabras e ovellas, cal é a diferencia? Non é un tema que me interese demasiado, porque, decir, agora, unha vez que estamos aquí, pregunto, cal é a diferencia de levar cabras a levar ovellas? Pois bastante Non se levan diferente. igual? Non, a cabra tende máis a florear, quere dicir que anda máis no pastoreo que as ovellas. Tende máis a florear. Sí. Máis a picar daqui e a picar de lá. Come de todo Sí. e é moi selectiva. Vale. E a ovella? A ovella é máis que leva unha cousa máis aí, é máis que lle vale calquera cousa. Como as cabras? As cabras son selectivas. Ah, vale. Sí. É que eu a veces vi as cabras, eu fixen a mili en Canarias, e vi as cabras ali que parecía que só había terra. Aí estaban as cabras, e digo, que merda comerán, porque non hai nada máis que terra. Hai sementes na terra, porque eu estuve en Almería. Aí, Las sí. Palmas. Eu estuve en Almería. En Almería, claro, é todo seco, non hai nada. Cerca do xerto de Tabernas. E comían ali. Sí, porque hai unhas sementes que ali chaman oreja liebre e son moi boas. E tú tes 200 cabras, Sí. pero exactas, 200.
Bueno, hai algúnas máis. Pero temos un proverbio os cabreiros. Pois cabreiros, o des tres. Que non podemos decir... Tedes un proverbio, o des tres e tedes un O proverbio. número propio que temos. Porque tú nas contas todos os días. Sí. Que va. Sí, claro, hombre. E como as contas? Home, vamos a ver, eu conozo as todas, falto... No, vais conocer todas. Sí, e os cabritos. Sí. Oi, madre mía. Non pode ser, que non podes conocer 200. Sí. Non podes conocer 200. Non teñen nombre, evidentemente. No. Moitas sí. Hai unhas poñen nombre e outras non, Porque as que non teñen nombre son as que non resaltan. Como dicir, as máis tranquilas, as que non son mimosas. Así, as que teñen nombre suelen ser as máis larpeiras e as máis cariñosas. E tú vives deso? É a túa actividade? Sí. E vives, podes vivir ben, o sea, dá cartos, eso. Bueno, Do leite, entendo que será, non? no, andamos máis a carne, aos cabritos e tal. Pero Matades aos cabritos pequenos, aos pobres. non me falas deso, que ainda me acordo cando empecé de algún cabrito que levou a unha persona. Porque, claro, críalos Colleslle cariño. de pequeniños. Ainda lle colles cariño a un fillo, non lle vas coller a un cabrito. No, ahora en serio, tens que dar pena ás veces, non? Sí, dá pena. Pero faino pa leite, entonces, nos mates leite, listo. Sí, pero os machos, se non Moi matan pouco leite, ningún o macho dá moi pouco. O macho dá menos leite que a femia. Dá menos leite, sí. É máis... Non, non te Ahora xa metes, non non te queda metes nese... Pero eu teño un macho, eso non, algún veciño pode dicir, pero hai poucos machos que teñan esa capacidade. Nos castrós, Capacidade de qué? que nas glándulas mamarias dan un chisquiño de leite. Que? Eso significa que as fillas dese macho... Que? O macho na teta Sí, da é leite. leite virgen. Ai, hombre, céntrate, como vai dar? Sí, home, tamén hai cabritas que Como non... vai dar o macho leite polas tetas o macho? Sí, un pouco, non... Joder, socorro. Home, Non no. chichija pa un café con leite, Non pode ser. Non pode ser, esa aí terá pus ou terá algo. No. Non pode. Teño un amigo Tamén lle da pasa. zona de Málaga que co castrón teno como xir. É de raza florida. E tiño como xir agora Es xa. un amigo que está muxindo a Castrón. Sí, tiño como xir, sí, non estou dicindo. Dille que pare, que eso non pode ser. A xente por aí dirá que estou atornado, pero é verdad, é certo. Home, son duras Sí. declaracións, son declaracións. Por eso digo, eu que gano con decir mentira, que se me poña por loco. Outra cousa non. Gustoume moito o titular que dixenxe, creo que te entrevistaron, onde era? Na Voz de Galicia era. Que poñía aí, saía, as cabras son de... Ostra, e pon, é pastor. Sí, bueno, é botella bronca. Que falta de rigor, Sí. Porque, de feito, había un cantante que se chamaba El Cabrero, que tiña cabras tamén, que fai uns días falleceu. Ese dicía que era pastor de ovellas, madre mía, non lles podía ver nin diante. Non, pois aí Eu poñeron, sí, o pastor que ten 28 anos, como yo tampouco, é verdad? Sí, é verdad, eso sí é verdad. E pois que dixeras ti, as cabras son divertidas e moi agradecidas, non como as ovellas, que son tristes. Eso que son tristes non o dixen. É Dixen que- que eran máis tranquilas, é que que- eso é verdad. Porque eu traballei cas dúas e podo ter a libertade de dicir, polo menos a miña opinión. É que a mí me chamou a atención, me dicía tristes as ovellas. Sí, porque... Poden ser miedosas porque cagan así como bolitas. Non, miedosas non son, por onde se mete unha metes as outras tamén. No. O sea, do titular está todo mal, basicamente. O apellido é Medela. Está Sí, ben, ese bueno, Medela, polo menos algo está ben. E o nombre tamén. E aí están as cabras todas, non? Bueno, todas non se vían aí. Todas non. Por min estaría xa. Queres apuntar algo máis? Non, porque se che conto todo o que vivín cas cabras, non acabamos aquí hasta pasada mañá. Ome, pero as cabras son como a túa familia, entendo xa, non? Sí, claro. Pero onde querías chegar, non sei. Quer dizer, o que viviche de sufrir, de pelear.
Sí, as trabas que pon a administración. Querías falar mal de xunto ou algo, nada, vamos. Como vai a resaca do Depor, ben? Boa camiseta esta, Sigue en primeira ainda o Depor, ainda non baixou, sigue aí. Candade subindo e baixando. Tráenos de comer. Tráenos de comer. Isto? Este para nosotros? Sí. Isto nada. Unha tarta ruliña. Para todos non creo que non creo que Tarta cheque para ruliña todos, pero... e tráenos un panetone. Si o panetone O foi parte da panetone, o jata. panetone perfeito feito por vos particular. No carallo, feito na panadería. Ostras. Eu reparto, non fago. E a tarta ruliña. Receta tradicional, Oh, que chulada. É unha Maravilla. mirada. Oh, que chulada. Qué Un bueno. aplauso para Podo probalo. Por favor. Ten cuidado, non te vayas manchar que vas de negro. Espectacular, non? É bizcoito, cake, non? Sí. Espectacular. É receta tradicional propia, Desde 1906 que se fai o bizcocho. Isto valo repartir co equipo e esta para mí en particular. Vale, perfecto, Isto bueno. vai particular. Oye, por certo, unha cousa. Traeche a tartaruliña e está casado, porque ahora están casados. Ela estuvo en First Dates. En first date, Sí. os que levan os pendientes nas orellas. Sí. Ostras, Pedro. Onde cada un dice o seu nombre, sabes? Está... Sí, sí. Sí, sí. Pero conocestes en first date? No, Ela fixo match, pero despois... Tú fuche a First Dates? Desmachou. Sí. Desmachou. Pero tesaron na orella, no fuciño, sí, claro. E que ali tens que levar ferros, Sí, si non... tens que levar pendiente, si non nada. Si Se non levas ferros, non... Ves, el tamén valía, pa. Sí. Sí, sí. Pero fuche en first dates e encontrache parella ali ou non? Bueno, pareja como tal, no. Pero como que era logo. A ver, es que yo fui a buscar pareja. Pero... Hombre, xente, ali vai a buscar parella non vai a colgar as cortinas. Claro, pero... pero es que lo que pasa es que me pusieron a alguien muy intenso. Sí, muy, muy, muy intenso. A mí me gusta la intensidad, pero hasta tal punto. Pero tú non che gustou. Sí, era buen chico. Lo Era que boa pasa persona. que a mí que me hablen cada 2 minutos mandándome 5 tipos de corazones diferentes no me gusta tanto. Non entendes. Emoticonos. Aquí manche Uno emoticonos. morado, uno blanco, uno negro, uno rojo, todos juntos. Pero ahora estades casados, vos? Sí. Pero eu non fui ao programa. No. Vale, tú conocicho a él xa na... Fuera, sí, sí. Na vida real. Bueno, lo conocía antes de ir, pero... E canto levades casados? Un año. E o de first dates eso cómese a comida, de verdad? Sí. Bueno. Canto cobran pola comida? Pues creo que eran 20. 20 euros cada 20 cada uno, sí. Ser boa a comida, por 20 euros. Está buena. Sí, 20 sí. euros cada un? Sí, sí. E aí pagache tú, pagou el, pagaste os dous? A medias. Quería pagar él, pero yo no me dejé. Ese sí que é xente lista os de first dates. Van ali, esta xente fai o programa e cobran o... Nós temos que cobrarlle bocadillo a esta xente. Claro. Yo non. Pero a comida que é? Que tedes un negocio, unha panadería? No, él es repartidor de panadería. Tú eres repartidor e roubache do reparto esta. Coñicha. Hache parecer coña, pero iba a pagar, Pero cando lle dixen que era para ti... No, está buenísimo, O panetone é feito Pois tamén... sei que xa chutrei. É feito tradicional tamén ali. Desde 1906, receta propia da panadería. É unha maravilla, Pois que vos 11 meses casados, levades? Antes levades casados? 11 meses, sí. O 21 de junio un ano. Que seades moi felices, de verdad. Un aplauso Moitas grande. gracias. No, pero...